Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Case 2 semanas despois de que rematara o xuízo polo roubo do Códice Calistino, chega a sentenza xudicial que condena a Manuel Fernández Castiñeiras a 10 anos de prisión e o pago dunha multa de case 270.000 euros. O exelectricista da Catedral de Santiago é protagonista hoxe da crónica xudicial deste mércores de cinza. Na crónica política hai que falar da situación do Partido Socialista. En clave galega está a confirmación de que Gómez Besteiro, o líder do PSDG e presidente da Deputación de Lugo, non se presentará á reelección, non se presentará a esas municipais do 24 de maio para centrar todos os seus esforzos na política autonómica. Por certo que Besteiro, que hoxe estivo en Compostela nun almorzo informativo, dixo que o seu xuízo, os expresidentes andaluces Chaves e Griñán non deben deixar os seus escanos, María que, como saben, foron citados a declarar como imputados polo caso dos ERE de Andalucía. Esa tamén a situación do PSOE de Madrid tras a expulsión de Tomás Gómez. Hai que elixir un novo candidato á presidencia da comunidade e non vai ser por primarias. Neste momento fálase do exministro Ángel Gabilondo e do concelleiro Pedro Cerolo. Hoxe retirouse desa carreira a deputada Amparo Valcárcel, próxima a Tomás Gómez e próxima tamén a Rodríguez Zapatero. En relación a Podemos, estaba estes días Pablo Iglesias nos Estados Unidos, en Nova York, e estamos coñecendo así en clave galega que os militantes aquí na nosa comunidade se inclinan por ir ás municipais de maio da man das mareas ou das plataformas cidadáns que se están articulando nas cidades galegas. E estamos tamén moi pendentes dos contactos das negociacións entre Grecia e a Unión Europea. Sabemos que nas vindeiras horas o goberno de Cipras pedirá unha prórroga do crédito, pero non unha prórroga do rescate, non, aínda que a situación é complicadísima. Bueno, son temas dos que falaremos hoxe ca profesora de Ciencia Política da Universidade de Santiago, Cristina Ares. Que tal, Cristina? Que tal? Benvida. Co catedrático de secundaria Jano Leis. Hola, Jano. Benvido tamén. E co xornalista Luis Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luis? Benvido. Gracias. Bueno, pois xa vedes que temos moitos temas, empezando, como sempre, pola actualidade local. Sentenza polo xuízo roubo do Códice Calistino, Manuel Fernández Castiñeiras condenado a 10 anos de prisión por furto, por roubar o códice, por roubo continuado, por sustraer todos eses cartos da catedral e por branqueo de capitais, por mercar con ese diñeiro sen os pisos. Bueno, vai ter que pagar ademais unha multa de preto de 270.000 euros e unha indemnización á catedral de 2.400.000 euros. Bueno, a súa muller 6 meses de prisión de condena e o seu fillo queda absolto. O tribunal entende que non hai probas de que coñecera de onde viñan esa morea de cartos. Imagino que na catedral non estarán satisfeitos, digo, porque a acusación particular que exercía o Cabido de Santiago pedía 31 anos de cadea, non? O Ministerio Fiscal pedía 15, a condena é de 10 anos. Bueno, Luís, temos aquí en riba da mesa a sentenza que, bueno, pois ven un pouco a dicir o que xa esperábamos, non? Sabíamos que iba a haber unha condena, pero tamén diga algunha cousa interesante en relación ca responsabilidade da catedral ou de algún exempregado da catedral, non? Alude, por exemplo, na páxina 40, aquí o temos, a clamorosa desidia que houbo a hora de tomar medidas de control que evitaran o que ali sucedeu, non? A ti que te chama a atención, despois de sei que lle botaches unha ollada así un pouco... Unha ollada moi rápida. No que deu tempo, non? Creo que son 60 ou 70 páxinas, non? E soubémolo hai pouco tempo, este mediodía. Entonces, bueno, pois, ven un pouco a confirmar, creo que as previsións da maior parte da xente de como se celebrou o xuízo,
pois era esperable esta condena, pois se son o fiscal pedía, creo que eran 15 anos, ou a acusación particular que era, pois eran máis aínda, algúns máis, 21, non? 31, 31, perdón, sí. E, bueno, pero, a ver, foi condenado salvo por, creo que por unha das cuestións que se pedían. Sí, violación da intimidade. Pero non é senón porque non houve acusación e as outras partes sí pedían que tamén se condenase por eso. Bueno, eu creo que a condena, pois, a min pareceme, non son un xurista, por suposto, pero pareceme axeitada, non? E además é condenado por todo o que estaba acusado, salvo por esta cousa que sería unha cuestión menor en todo caso, que señan máis ou menos anos, bueno, pois 10 anos son bastantes anos de cárcel, e para unha persoa que ten, supoño que eso non se ten en conta, pero creo que ten un 65 ou 66, bueno, pois é unha condena, creo que é bastante importante, non? E bueno, polo resto, eso que facías mención, sí, a esa que recolle a sentencia, pois un pouco como fora o comportamento de determinadas responsables da catedral, o administrador sobre todo, e o que máis eu creo que pon en cuestión a parte da falta de control, é que cando foi descuberto o códice, pois que non se dixese á policía que tamén habían desaparecido os cartos, non? Eso, nin siquiera nese momento, xa non o denunciara antes cando desapareceron, pero nin siquiera nese momento, o cal probablemente a investigación lle houvese axudado moito, non? Para resolver o caso antes. Ao final, bueno, resolveuse todo ben, digamos, no libro recuperouse, os cartos prácticamente se recuperaron, e de feito, pois, desos 2.400.000 euros que ten que devolver, parte deles xa a propia xusticia xa os reingresara na catedral. 1.700.000, non? Claro, queda 700.000, que supoño de os pisos, e, bueno, estas cuestións era. E, bueno, eu creo que decías ao principio que na catedral, como mellor non estaban moi satisfeitos bueno, porque pedían, claro, a súa parte pedía moito máis, pedía 31 anos. Eu creo que están satisfeitos, e, bueno, conto unha anécdota que me topei o deán é xusto pouco pola rúa, e lle notei unha cara de alivio, sobre todo esa declaración. Bueno, imagino que estarían desexando pechar todo este asunto, non? A ver se nos olvidamos deste asunto e viramos para diante, non? E entonces, bueno, pois neste sentido creo que ben. Bueno, pois pechar ese capítulo seguramente porque tamén se terán adoptado as medidas necesarias, non? Para evitar que algo parecido poida volver a ocorrer, non? Eso creemos que sí, que se fixeron os deberes, se tomou nota e se correxeron certas cousas. Jano, a túa reflexión sobre este xuizo que sei que seguiches, bueno, con certo interese. Sí, con interese, sí, porque eu creo que este é un tema como que pode servir de fonte de inspiración para quen teña gañas e capacidade para poder crear unha auténtica novela negra. Bueno, en primeiro lugar, creo que hai que... Xa houve novelas, non era negra, pero... Pero a mí dá a sensación de que aquí nos acaba... Pensa mesmo nunha película de Hollywood. A parte artística, eu creo que aquí, imagínome que... Houve novelas e houve series de televisión e tal, bueno, sí. Janso pensa nos detalles morbosos asociados a esta historia, non? Vamos a ver, en primeiro lugar, creo que hai que felicitarse pola premura e pola xilidade tamén da xustiza neste caso. Creo que non é un caso habitual. Polo menos aquí non se perderon os papéis como ocorreu na audiencia en Madrid, que desaparecen os papéis, as causas, todas estas causas por... Misteriosamente, non? Dos borrados dos ordenadores do PP. E eu creo que o tema desde o punto de vista xurídico, evidentemente, creo que é un tema que queda pechado, pero sigo dicindo que quedan flecos pendentes de en que contexto se produce todo eso, que poden servir con un poquinho de imaginación e de capacidade creativa para elaborar magníficas novelas e seriais no futuro, tanto no campo cinematográfico, no campo narrativo e no campo e incluso no campo dramático. E máis, tomei boa nota desa expresión eufemística que utiliza, que eu creo que terminarás sentando historia na literatura xurídica, isto de clamorosa desidia, que pode ser un bon título para unha serie, esta clamorosa desidia. Ti queres profe de literatura, xa se nota ben. Creo que é un título, vamos, perfecto, para artellar algún tipo de
historia en todo isto, botándolle tamén moitas doses de sarcasmo, de ironía e de bo humor. A ver, Cristina, ti que pensas? Sí, bueno, pues congratularnos non só pola dilixenza da xusticia, sino por ter, tamén houbo facer da policía e toda a investigación que levou a bo porto e permitiu recuperar a peza tan valiosa que puido non ser tido localizada. Ben, sobre o que dicíades antes, pois sí, merece chamar a atención sobre o que está a facer agora, entendo, que a catedral, para manter non só o patrimonio, senón tamén a boa xestión da casa, non? Porque foi o que máis nos sorprendeu a todos, o que parece que estaba a pasar, co que se recaudaba na catedral e coa xestión dos seus recursos. E polo demais, pois queda o retrato do xa condeado, ex-electricista da catedral e da súa familia, que bueno, quizáis pois nos dé a todos para reflexionar sobre pois como podemos chegar a ser ás veces cando pois nos encerramos demasiado en nos mesmos, non? Cando hai cepillos por diante. Bueno, falabades do bo labor da policía, da xustiza, tamén hai que salientar o labor do xuiz instructor, aínda que fora pois moi cuestionado en algún momento, tamén pola abogada da defensa, non, que arremeteu duramente contra el, pediu a nulidade de todo o proceso, bueno, ao final só se anulou pois as escoitas no domicilio desta familia, pero xa dixo unha testemunha no xuizo, que foi el o que insistiu a policía para que buscaran un determinado sitio no garaxe, atopando así o códice, non? É dicir, que ás veces é un xuiz pois, mediático e que ás veces pois, é obxecto de críticas, é cuestionado, pero, bueno, neste caso, parece que non se pode tampouco cuestionar demasiado, non? Non sei que pensades. É que eu creo que o valor artístico, o valor histórico, o valor económico, o valor afectivo da peza tamén exixía intervencións que ás veces poden incluso... Non convencionais. É unha magnífica expresión. Non convencionais. Desde ese punto de vista, o importante, eu creo que foi o salientado aquí, non? Que se recuperou a peza, que se descubriu todo o que había alrededor, ou polo menos gran parte do que houve alrededor, e de que hai unha sentenza que en principio é razonable e que pode contentar incluso, creo eu, a todas as partes, incluso ao propio condenado, non? Sí, Luís. Bueno, condenado non sei. Bueno, as perspectivas podían ser moito peores. Bueno, as perspectivas podían ser moito peores. Podían ser peores, sí. Sí, bueno, ainda queda unha posibilidade dun recurso, non? Pero eu que tampouco, como repetía, non son xurista nin... Pero lendo así un pouco a sentencia, que alín por riba, dá a sensación de que está ben armada, porque a veces lees outras sentencias e as ves raras, non sei como explicar, pero e esta, da que está moi ben construída, toda a argumentación, e, bueno, e eso un pouco se basa, creo que hai que, cando falamos do xuiz Zein, que o xuiz Zein, como dice, mediático, eu creo que non é estrella, que ele é mediático, e gustalle estar nos medios, e gustaballe estar nos medios, e por unha parte non está mal que os xuíces tamén vayan aos medios, non? Pero eu creo que foi unha boa instrucción, foi rápida, Inda con esta dificultada que falaba incluso que se cita na propia sentencia de que ao mellor retrasou un pouco a resolución do caso o feito de que desde a catedral non se informase a policía de que houbera unhos roubos, porque ao mellor era moito máis fácil fiar e todo e descubrilo antes. Eu creo que sí, que foi rápida, porque pasaron 2 anos ou 2 anos e pico e xa temos o caso resolto, que tal como é a xustiza en España, pois pode ser casi de récord e un tema bastante complicado, que non é tampouco moi fácil, non? E despois, si, o xuiz ten, de todas formas, na sentencia hai unha pequena... Hai algún toque de atención tamén, sí. Pequeniño, pero bueno, pero seguidamente di que eso non invalida para nada e que, por suposto, o que... Sí, bueno, en relación precisamente cas grabacións no domicilio, non? O xuiz non ostenta un poder sin límites, non? Sí, pero de todas formas eu tamén teño, e por suposto que é unha impresión moi de profano e de cidadán normal, de que eso se anulou porque unha vez que se comprobou que non aportaban nada, bueno, pues, se houvese aportado algo fundamental, ao mellor non as anulaban tan fácil.
E, bueno, e aquí tamén coincide que hai un fiscal que é experto, fiscal Roma, experto, que eu creo que fixo tamén moi bon traballo, non? Neso eu creo que coincido, temos que, eu creo que felicitarnos todos porque salise ben, e sobre todo por recuperacións este libro, non? Que como di a propia sentencia, de valor incalculable, non? Quedan na cidade dous xuizos importantes, o xuizo pola morte da nena Asunta Basterra, que vai ser nada nos vindeiros meses, antes do verán, previsiblemente, outro o xuizo polo accidente do Albia, non? Que é unha instrucción certamente moi complicada, non? Eso xa supoñemos que levará algún tempo aínda a concluir esa instrucción. Bueno, se vos parece, deixamos aquí a crónica judicial e abrimos páxina política falando, como non pode ser de outra maneira, como tantas veces, porque non o poñen moi doado, do Partido Socialista, non? Hoxe, empezando por, bueno, pues, en clave galega, hoxe estaba por aquí por Compostela o presidente da Deputación de Lugo, o secretario xeral do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro, confirmaba o que anunciara xa hai uns días en algunha entrevista radiofónica, dicía que non se presentará ás municipais, non optará a ser de novo presidente da Deputación e que se centrará na política autonómica. Entendo que non vos sorprende, un pouco era o esperado. O que me pregunto eu é como vai facer o líder do PSDG para ter visibilidade nos medios que neste momento ten tamén polo feito de ser presidente da Deputación, non? Porque quedas en un cargo público, un cargo que o poida respaldar, non? Non sei como vedes vos, se crees que se pode complicar moito as cousas, a espera de que cheguen unhas xerais, por exemplo, nas que, bueno, podería estar Cristina, Jano, Luís... Bueno, xa dicíamos, cando comezou a súa actividade ao frente do Partido Socialista de Galicia, que tiña o hándicap de non estar no Parlamento. Ben, pois durante este tempo se demostrou que realmente era unha limitación, que o estar en Lugo e ter que facerse cargo das súas funcións ao frente da Deputación Provincial parecía que lle restaba proxección a nivel de Galicia. Entón, en principio, parece unha boa decisión e sempre se pode estar nos medios cando faz cousas. Tamén o líder do Partido Socialista a nivel estatal pois hai nos medios na medida en que elabora e comunica mensaxes, organiza reunións e outro tipo de actividades. Non ten por que restarlle presenza sempre que pois teña unha actividade detrás. Luís e Jano, concordades? A ver... Luís. Bueno, en parte, porque eu sempre digo que estar no Parlamento, por suposto, que é un escaparate moi bon, moi importante, pero tal como está hoxe o Parlamento de Galicia, xa un pezo a dúda. Si suma ou resta, non? O mellor é preferible dar a roda de prensa despois, ou, bueno, que a veces o facía, e non é que sea unha proba, é un feito que o anterior líder está no Parlamento de Galicia e Pachi xa vemos onde está agora, a portas de... xa sei que non íbamos por aí. A forma de visualizar as alternativas. En eso estou de acordo, pero a cuestión que planteaba Susana, que deixando a Diputación, bueno, na Diputación aínda ten hasta xuño, ten estos meses de intenso, bueno, e despois, claro, fálase de si pode ir ao Congreso de Diputado por Lugo, ou a mellor non sei, penso eu, a mellor de senador, supoño que mirará esas dúas opcións, porque claro, as eleccións galegas aínda falta un ano máis para hacerlo. Eu, de todas formas, non sei se lle sería máis convinte de dedicarse solo a, non sei, porque solo aquí, a Galicia, pois... que o partido, claro, os partidos hoxe tamén teñen necesidades económicas e supoño e de ter recursos e medios para poder moverte e salir nos sitios e estar nos sitios, pero claro, irse ao mellor a Madrid para despois volver aquí, ao mellor tampouco se entende moi ben, non? Se é só por ese motivo de proxección, de ter máis proxección. Si vai a ser o candidato a Xunta, que eu creo que vai a ser, eu casi estou convencido de que vai a ser, además eu neste momento, non sei dentro dun ano se pode haber máis, pero non vexo outra opción hoxe, a día de hoxe. E ao mellor lle era máis útil e máis interesante para darse a conocer ben, recorrer Galicia, darse a coñecer, pois que se dedicase solo a facer, digamos, de xefe da oposición, ainda que non estuvese en ningunha institución. Supoño que votarían as contas. Eu, estando fora e lonxe e sin coñecer por dentro como son as cousas, aconsellaría iso, que o mellor era mellor dedicarse a intentar ser o candidato vai ser e despois intentar ser o presidente da Xunta, non?
Jano, ti tampouco ves ningún potencial candidato aparte de Besteiro, non? Eu ser incluso máis políticamente incorrecto que os dous que me precederon a palabra, as dúas persoas me precederon a palabra. No, vamos a ver, o que plantea incluso Luís como suxestión, como consello, ou incluso como certa incertidume, ou como probabilidade ou posibilidade, non? Eu planteo abertamente como certidume. Eu creo que non fai falla. É dicir, é unha eiva importante non estar no Parlamento de Galicia para facer política en clave de Galicia. Non deixa de ser unha eiva importante. Por lo tanto, aí coincido co que dicía Cristina. Para facer política, non, pero para ser candidato a presidir a Xunta de Galicia... Bueno, e para facer política, sí. Bueno, evidentemente, como escaparate cara a unha proxección persoal da súa imaxe. Pero creo que tampouco é absolutamente unha condición sine qua non para facer política no país ou estar presente nunha institución. Eu creo que se pode facer política. O importante é dotarse dun discurso político claro, coherente, e dedicarse a traballar nese discurso político. E eu creo, honestamente, eu voto en falta, o que voto en falta é unha certa debilidade argumental, unha debilidade de estrategia política, unha debilidade de discurso político, que é o que fai de que teñamos pois aquí o principal xefe da oposición pois prácticamente nunha situación casi de desaparecido na política galega. É dicir, un pode reclamar protagonismo na vida política galega sen ter ese espaldarazo e ese escaparate que poida ser unha institución. Simplemente é propoñerse e levarla adiante e facelo. E eu creo que hai unha urxencia tremenda de poder facelo. Ademais, aí sí que coincido con Luís. Eu creo que, tal como está neste momento o Parlamento de Galicia, precisamente estar fora do Parlamento pode ser unha fortaleza e non unha debilidade. E non unha debilidade a favor de quen poida facer un discurso dende fora do Parlamento. Bueno, pero unha persoa que aspira a presidir a comunidade autónoma tamén terá que ter ambición de cambiar o que entenda que ten que cambiar no Parlamento de Galicia. Bueno, xa, se entende que a oposición que se está a facer ou o debate parlamentario non é o suficientemente ricaz ou non se corresponde coa realidade do país, pois terá que facer o esforzo de leválo a onde ele entende ou ela entende que debe estar. Renunciar a iso pois non parece propio dun candidato a presidencia. Hai unha imposibilidade técnica formal de poder facelo. Hai unha realidade que se impón, é dicir, ele non pode estar no Parlamento de Galicia. Sí, pero el asuma que como o Parlamento de Galicia non funciona correctamente, vou prescindir do Parlamento de Galicia, non? Eu creo que non está prescindindo eso, digo que neste momento o mellor ata non é o gran hándicap, o gran obstáculo, a gran eiva para facer política, que pode ser ben articulado e ben montado, hasta pode ser diríamos, un haber na política ou estar fora do Parlamento, non necesariamente. E eu creo que, bueno, pues que ese protagonismo simplemente hai que buscalo, hai que forzalo e hai que estalo, e para iso que se necesita fundamentalmente, primeiro, proxecto político claro, e logo vontade de levar adiante ese proxecto político e de tratar de buscar as razóns e os motivos para poder estar pues, nas primeiras páxinas dos xornais. Jano fala de discurso político débil. Non, falo incluso da ausencia de discurso político. Vos, Cristina e Luís... O que si non vexo é razoable é que vai a Madrid a tan pouco tempo das eleccións autonómicas de Galicia, porque, en principio, para querer ser algo en política hai que querer ser. O primeiro que ten que demostrar é o seu compromiso co país, con Galicia, e amosar a súa proxecto, a súa alternativa para Galicia. Luís. Claro, é que, a ver como entende a cidadanía, que non, é que agora vou ir a Madrid para estar un ano, para ter un escaparate, para ter unha plataforma onde falar, para ter uns ingresos e uns medios, pero non para defender os intereses de Lugo, que é o que se presenta, non? Entón, eso tampouco é fácil de... Eu, ao mellor, o vía, que non sei se é posible, ao mellor que fose como senador en representación da comunidade autónoma. Ao mellor... Aí, claro, tería que renunciar ao que está agora e deixarlle o puesto el, e o mellor era o máis acaído, digamos, para neste momento. Porque unha persoa no Congreso dos Deputados pasa grande parte do seu tempo claro, en Madrid, ademais ten moito, non? E no Senado tería máis posibilidades, porque o Senado ten menos actividade, e ademais estaría representando a Galicia, sempre, bueno, penso que encaixaría mellor. Pero, de todas formas, probablemente queda un ano e pico para as eleccións, vai quedar menos un ano cando termine na Diputación,
podía dedicarse perfectamente a crear ese proxecto distinto de Galicia e ao mellor estar no Parlamento. Por eso eu digo que ao mellor estar no Parlamento é positivo, non? Por suposto, enfrentarse ser o xefe da oposición, co xefe do goberno, positivo. Pero é que neste momento a oposición está roubando Beiras o protagonismo entre Beiras e outros. Montan unha bronca e ya por aí se van as imaxes, as fotos, os focos e tal, e entonces, pois, por eso digo que ao mellor non é o mellor, bueno, non penaliza demasiado non estar neste momento, non? Só é por eso. O único que iba a engadir é que moitas veces o protagonismo que ocupe Beiras pois moitas veces é un protagonismo artificial. A mellor igual o que hai é tamén unha ausencia de outro tipo de protagonismos máis rigurosos e máis serios frente a... Beiras, en eso é un artista. Bueno, e ao mellor tamén é certo que ao mellor dentro da estrategia calculada que poida ter o goberno da Xunta, que lle interese máis enfatizar o papel que poida desempeñar Beiras como líder da oposición, como presidente da oposición, do que poida facer unha alternativa política de cambio que seña sensata. Bueno, facemos pausa para a publicidade, aquí estamos xa na hora, e a volta seguimos falando do Partido Socialista, pero falando xa máis de Andalucía e de Madrid, dos problemas de Pedro Sánchez, que son moitos, así que a volta da publicidade seguimos en tempo de tertulia. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no Faladoiro, hoxe acompáñannos Cristina Ares, Jan Oreis e Luis Pérez. Temos 24 minutos de tertulia por diante, quedámonos falando do Partido Socialista e aí quero retomalo, pero falando do que está a pasar en Andalucía e en Madrid. En Madrid, tras a destitución de Tomás Gómez, o que era secretario xeral do Partido Socialista de Madrid, era candidato á presidencia da comunidade, bueno, pues hai que elexir un novo candidato, non será por primarias, faránse consultas aos militantes en asambleas locais, e hai 3 nomes en riba da mesa, ou había tres, Amparo Valcarce, deputada próxima ao propio Tomás Gómez, concelleiro Pedro Cerolo, que está na executiva do partido, e o exministro Ángel Gabilondo. Bueno, iso está aí por unha banda, pero empezando polo de Andalucía, que o de hoxe, pois hai unha morea de reaccións en relación ca imputación, ca citación como imputados dos expresidentes Chaves e Griñán para que declaren en relación ao caso dos falsos ERES. Bueno, pois hai efectivamente unha morea de reaccións, estamos sempre falando do mesmo, non? Pois en que momento hai que deixar o cargo, hai que seguir, hai que esperar a que se abra o xuízo oral, bueno, a imputación e o que significa. Estamos sempre co mesmo debate dicindo sempre cousas diferentes, non? Neste caso, por exemplo, Luís, ti como ves a situación dos expresidentes andaluces? Deberían deixar o escano? Bueno, a miña opinión personal, que sempre a digo, é que por estar imputado non se debe deixar, simplemente por estar imputado non se debe deixar o cargo. Eu creo que, ademais, cada caso é distinto, o sea, cada caso é distinto, e ao mellor incluso poñer de forma obligatoria pois un momento onde se expulse, ao mellor hasta tamén é injusto, pode ser injusto con algunha xente, non? Entonces, bueno, eu creo que cada partido teria que ter unhas normas, pero un pouco flexibles, porque, e poño sempre o caso do alcalde do PSOE de Pedrafita, que se sentou a xuicio e despois túvose que ir do Partido Socialista porque así o marcaban as normas. O caso das multas. Das multas de Lugo, sí, o caso das multas de Lugo, e despois quedou completamente exonerado de todo. A mí me parece unha tremenda injusticia que ese señor estuvera que ir do Partido Socialista e deixar a Diputación, que creo que tamén a deixou, non? Así que Chaves e Griñán poderían seguir nos seus escanos. Por suposto, sí. Outra cousa é a coherencia dos partidos. Esa é outra cuestión. Se un partido, como pasou neste caso concreto, donde Pedro Sánchez e Susana Díaz dice que se son imputados teñen que deixar o escano, agora están buscando, afinando se son ou non imputados. Bueno, eu creo que eso non se sostén. Entonces, bueno, entendíase perfectamente cando dixeron isto, que se iban a declarar ali en calidad de imputados, pois tiñan que dimitir.
Eles non o dixeron, pero, bueno, o partido teríalles que pedir que deixasen a acta. Eu creo que eso é unha cuestión de coherencia, e ese é o fallo. Pois falta coherencia, falta moita coherencia. Sosteño que non é o momento de que teñen que emitir, pero, polo menos, o partido debería pedir a eles, cousa que, además, para outra xente non o pide, o sea, que, además, tamén fai diferencias entre... Que ao mellor tamén as hai que facer, porque ao mellor pola responsabilidade que tes, ou porque xenera máis alarma, pois, ao mellor, pero hai outros imputados do partido que van a ser candidatos, entonces, bueno, tamén hai unha incoherencia, non? A politóloga da mesa. Eu coido que non debería ser o partido o que yo pedise, que deberían ser eles, persoas que tiveron altas responsabilidades, tanto institucionais como no propio partido, tomasen unha decisión que non perxudicase tanto o partido, ademais, as portas dunhas eleccións autonómicas en Andalucía. Entón, eu creo que eles mesmos terían que facilitar as cousas ao seu propio partido. Me parece extrañísimo que non teñan renunciado aos seus cargos neste momento, sinceramente. Compartindo todo o dito por Luís, de que cada caso é diferente, e que, además, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular teñen no seu código de conduta como obriga de dimisión cando se abre xuicio oral, que é un punto ao que non temos chegado nestes dous casos, pero dada, ademais, das súas responsabilidades no partido e na Xunta de Andalucía, a enormidade deste caso e a súa repercusión na opinión pública, eles mesmos terían que ter dado paso. Jano, ti concordas? Sí, estou totalmente de acordo tanto con Luís como con Cristina. Con Luís, en que medida estou de acordo que, efectivamente, eu non creo que por imputación sen máis haxa que presentar a dimisión. As imputacións, como ben dixo Luís, poden ser de moi diverso tipo. Hai imputacións que máis ou menos son fundadas, pero que levan, pois, claramente hacia o lucro persoal, por exemplo, o lucro persoal que tamén pode ser incluso medible, pero o lucro persoal como imputacións por cuestións absolutamente menores que moitas veces incluso nos podería provocar a risa. En segundo lugar, dimitir sen máis por unha imputación e tamén, de alguna maneira, introducir algo que a mí me parece moi delicado e vulnerar un principio que se chama presunción de inocencia. E, en terceiro lugar, é abrir as portas a unha forma de facer política que en mans de determinado tipo de personaxes, e algún hai, e algunha chamada organización e algún chamado sindicato anda por aquí funcionando neste país facendo política con este tipo de cousas. Entonces, eu creo que ante isto, bueno, creo que as forzas políticas teñen que ser serias. Creo que aquí temos que ser serios en todo isto todos. E as forzas políticas eu creo que teñen que facer pedagogía política e non deixarse condicionar en exceso por determinadas presións mediáticas nun caso e outras veces emotividades irracionais, diríamos, das masas ao respecto. Creo que combatir a corrupción significa fundamentalmente saber deslindar que é realmente a corrupción, prever a corrupción, introducir as medidas xudiciais que haxa e ser contundentes con ela, pero ao mesmo tempo tamén saber discernir. E engado tamén, e agora coincido con Luís, que efectivamente, que ocurre neste caso? Bueno, claro, hai unha cousa que se chama coherencia. E cando ti mantés un determinado tipo de discurso para uns e logo despois non o aplicas, xa non digo para os teus, sino para algúns dos teus, aplicas un raseiro, para outros aplicas outro, bueno, isto que non é encaixable. Creo que o erro está precisamente en facer demasiado tipo de discursos políticos en plan a defensiva e de alguna maneira moitas veces condicionados presionados por toda unha serie de circunstancias que logo despois levan a que se cometan este tipo de erros. Entonces, por razóns de coherencia política, eu creo que, como dicía Cristina, e por tanto engarzo tamén co discurso de Cristina, deles mesmos deberá de sair o que presentasen os cargos puxeran os seus escanos a disposición do partido. Pero, fora disso, eu insisto, eu creo que hai que introducir elementos de sensatez en unha atmósfera absolutamente irrespirable no país. E creo que os líderes políticos, e todos, non somente líderes políticos, senón tamén articulistas, columnistas, medios de... Tertulianos. Que crean tanta opinión tamén. Eu creo que hai que empezar a facer un discurso serio, sensato, riguroso con respecto a determinado tipo de cuestións e non estar permanente a defensiva e dicindo o que algunha xente quere escoitar, que, bueno, que en circunstancias tan complicadas como xe teñen fácil encaixe e son vendibles. Bueno, creo que por aí non imos a ningures, nin siquiera imos
eu creo que nin sequera estamos afrontando o problema da corrupción seriamente facendo desto unha especie de totum revolutum donde aquí parece que todo o mundo é corrupto e claro, además, claro, a corrupción sempre é en política, hoy mismo aparece nos medios de comunicación que los Asuna reconoce que compró partidos de fútbol e isto queda absolutamente marxinado. Pois non, eu insisto, o que voto en falta neste momento no país é precisamente liderazgos políticos capaces de defender opinións sensatas para que a ciudadanía polo menos teña máis elementos de xuizos que vayan moito máis alá do que están acostumados ou do que queren escoitar, non? Sí, que está claro que el ITUMAS o que está a facer é aumentar a desafección e a desconexión entre o cuestión da ciudadanía e os representantes políticos. Estamos tirando pedras contra o noso propio tellado e creando unha situación de enorme preocupación democrática, é dicir, que cuidado, que estamos xogando coa pólvora. Logo, eu entendo tamén que pode influir no feito de que non teñan tomado a decisión de renunciar ás súas responsabilidades o tema do aforamento. A mí me dá a sensación de que tamén é un momento que quedou, se plantexou, pero quedou sobre a mesa de abordar a reducción do número de aforados, que é totalmente injustificable e que podería tamén axudar a resolver este tipo de situacións. De acordo. Claro, que eu por aí un pouco quería enganchar co que decía antes Cristina, de que eles, bueno, ao mellor deberían deixar os seus cargos, non poñelos, renunciar a estes cargos. Pero hai, claro, hai unha cuestión primeira, no aspecto, no plano persoal, si deixan de ser aforados, claro, volven a Xuizalaya, lo cual deben estar, bueno, seguro que les pone de los nervios, teñen que volver, que ao mellor lles vai por outro sitio, que nunca se sabe, porque, e despois hai outra cuestión, é que eu non sei se neste momento que renuncien ao cargo, o que as eleccións andaluzas lle favorece ou non o teño calculado, non o sei. Eu creo que o feito en si mesmo é un elemento que se introduce nas eleccións andaluzas que perxudica. E a candidata se comprometeu no principio a facer borrón e conta nova. Por suposto, pero se renuncian ao cargo, ao mellor ainda lles perxudica máis, porque entonces é un pouco recoñecer, podes entender así, de que a Xunta de Andalucía, desde que está Chaves, que é desde a prehistoria, despois pasou Griñán, e hai que recordar que Griñán puxo a Susana Díaz, tamén se pode ver un pouco políticamente involucrada en toda esta, e de momento, bueno, pois así como van a declarar despois das eleccións, pois sí, será motivo de campaña, pero de momento non hai nada contra eles. Entón non sei se será mellor... Pero será motivo de campaña, eso seguro, non? Pero de outra maneira tamén iba a ser, e ao mellor da outra maneira se lle botaban encima dela. Oiga, e agora usted as explicacións. Non o sei, porque podían incluso vendelo como algo que conseguiu ela, como unha proba do... Pero bueno, pero claro, pero eles xa dixaron que ni de broma, claro, entonces van a seguir. Sin ánimo de exculpatorio de ningún tipo, non? A mí o que de outro sitio neste caso que me resulta un pouco estrano é... Moi breve, Jano. Son dúas cuestións. Unha primeira que son eles os que pediron no seu momento declarar voluntariamente e non se lle atendeu esa petición. Bueno, porque eso normalmente non é así. Ben, pero eles segundo lugar que se lles chama a declarar, pero de momento tampouco se concretan as razóns da imputación. Insisto, en calquera caso, aquí agora hai un discurso elaborado no seu momento que callou na ciudadanía e eu creo que o que ten que facer o Partido Socialista ou as persoas en concreto ser coherentes con ese discurso político establecido, o cal non quita de que eu creo que teremos que empezar a, bueno, creo que todos teremos que recuperar a sensatez e empezar a falar claro e abordar problemas como os que acaba de mencionar Cristina, que me parecen fundamentais, entre outros moitos relacionados coa corrupción. Pois a ver como se recupera a sensatez en Madrid, porque vaya desaguisado que hai ali, no Partido Socialista de Madrid, como están as cousas. Neste momento, así, a espera de saber quen será o candidato e de ver como se vai resolvendo todo iso, que sensación tedes despois dese golpe de man de Pedro Sánchez para reforzar o seu liderado? Como quedou o PSOE? Si queres empezo eu. A ver, empeza ti. Vamos a ver, en primeiro lugar, eu creo que o que está pasando no Partido Socialista non é nada distinto ou diferente do que está ocurrindo no resto das forzas políticas. Eu creo que estamos nun momento de enormes turbulencias no mundo da política e está afectando a todos os partidos por igual, de unha maneira ou de outra.
Podemos ten as súas contradicións internas, está o caso Monedero, Izquierda Unida, como dixo o seu secretario xeral, sufriu unha OPA hostil e está prácticamente esnaquizada. O Partido Popular, malia estar no goberno, pois sigue sen candidato en Madrid, nin para a alcaldía, nin para a comunidade, e o Partido Socialista pois tamén está nunha dinámica que poderemos considerar, bueno, ata certo punto, vamos a chamar así, un pouco infernal no caso de Madrid, non? Mira, eu con respecto a esta toma de decisión por parte de Pedro Sánchez, eu creo que hai unha especie de sensación encontrada, non? Por un lado, a oportunidade discutible de tomar esta decisión. Eu creo que se todas estas cousas se sabían, porque se sabían desde fai tempo, de que, e non falo do tema falo a referencia ao tema do tranvía de Parla, falo de que, bueno, que efectivamente había un problema serio nas enquisas con respecto ás expectativas electorales de Tomás Gómez. Claro, dis, por que en Madrid se actúa e en outros sitios non se actúa? Claro, porque en Madrid é Madrid. E o que se xoga políticamente en Madrid é igual que ser presidente do Real Madrid e presidente del Barça, pois é moito máis que ser incluso presidente da comunidade autónoma ao mellor de Andalucía ou de Galicia. Madrid ten un significado político tremendo e hai unha cousa que está... De Galicia no. Dice Murcia, polo menos, non? Como proxección internacional, posiblemente teña máis proxección internacional pois Florentino, señor Bartomeu, que Susana. A ver, pero volvendo a Madrid, veña, que temos pouco tempo. Madrid, claro, o Partido Socialista en Madrid xógase moitísimo e fundamentalmente o que se xoga é, como mínimo, ser a segunda forza política. Por lo tanto, é certo, a oportunidade é discutible. Por que non se fixo xa antes isto? A mí me consta que se lle estuvo intentando convencer a Tomás Gómez de que el renunciara de motu propio, cosa que ele se negou. Eso me consta. Outra cousa é a pertinencia e a repercusión social. É certo que en termos orgánicos isto está provocando un desacougo interno que pode ter un custe político importante, pero non é menos certo que, o digo sin ningún tipo de paixón, que ao día seguinte eu atopei cantidad, e eu, ademais, poño por diante, que eu ni siquiera apoiei a Pedro Sánchez no seu momento, por lo tanto non falo desde un punto de vista de fanatismo partidario. Que estaban satisfeitos. Moita xente que ver que un líder político toma decisións, por eso digo moito importante de tomar decisións nun momento en que a xente percibe escaseza de liderazgo neste país, e ver que un político toma decisións arriscadas foi valorado moi positivamente por moitísima xente coa que eu puide falar, incluso amizades miñas e amigos meus. Desde ese punto de vista me parece que non é tan negativo. Ahora, ímolo ver, porque, bueno, as cousas, como vemos, pois están desenvolvéndose dunha maneira que, ao mellor, que pode ser moi perxudicial por si sobre a oportunidade, pois xa ti mesmo te contestas, pois oportunidade de afianzar un liderazgo que, ademais, estaba sendo discutido nas semanas anteriores. Entón, pois é un golpe de autoridade que creo que está feito no momento oportuno para, bueno, poder consolidar ese liderazgo. Madrid é importante, sí, sobre todo porque foi onde se xestou Podemos, onde Podemos... E onde ten forza Podemos. Pois ten especial forza. E supoño que tamén porque tería a solución que un candidato con bo perfil, que pode sacar, dende logo, moito mellor resultado que o ex-candidato Tomás Gómez. Entón, perder, tiña moi pouco que perder, e gañar, tiña moito que gañar, tanto en termos persoais e de liderado no partido e na sociedade, como en termos electorais na Comunidade de Madrid. Ti tamén o ves así, Luís? Bueno, eu creo que corre, e tamén o que credes vos, un grave risco, un gran risco con esta operación, que ao mellor se non a houvese posto en marcha, pois, bueno, pois Tomás Gómez podría sacar un mal resultado, pero tampouco lle va a afectar directamente a Pedro Sánchez, no que no seu liderazgo, pois se podía responsabilizar todo e a partir de aí pois dar o cambio. Eu creo que fixo eso para facerse control de Madrid, pensando no control do partido, e xusto neste momento donde Susana Díaz non pode meterse neste lío, porque claro, xa ten bastante con ganar ou intentar ganar en Andalucía,
como para meterse nun lío deste calibre, non? Entonces eu creo que ese foi o motivo de escollelo neste momento, aparte de que eu considero que é totalmente incoherente e antidemocrático, pois se un partido decide facer un sistema de elección, non podes vir ao día seguinte e decir que ese sistema non sirve, pero bueno, isto xa pasou, quero dicir, esta xa é unha etapa superada, e agora, pois, a ver, hoxe, pois, despois houve que en estes días volvía a pedir primarias, non vai haber primarias, e aí está Amparo Valcárcel, pois xa dice que non vai a ser candidata porque non hai primarias, o que salga elexido, aínda que sea Gabilondo, vai a quedar un pouco cuestionado por este asunto, eu creo, e despois, eu non sei, Gabilondo, pois, supoño que é moi bon candidato para os que andamos nos medios e andamos na política e tal, somos coñecidos, pero non sei se para o elector normal de Madrid lle di algo Ángel Gabilondo. Para moita xente que pode chegar a votar a Podemos, sí. Bueno, non sei, é que non, porque é que Podemos, a ver, Ángel Gabilondo xa é un señor que está xubilado, sí, non é por nada, pero non quero decir que vou estar pronto, pero os de Podemos van a votar a Podemos e é outra, é algo novo, e Gabilondo non representa nada novo, representa prestixio, porque, bueno, co mellor no ámbito universitario, en algún dos profesionais. Pero non, representa algo novo. Pero eu creo que, non o sei. Porque el, cando foi ministro de Educación, amosou unha forma diferente de facer política. Pero non lle serviu para nada a Zapatero. Sí, pero pero ahora estamos a falar quedou outra nada cousa, cousa, non lle deu un solo voto. Pero aí pode darlle votos o ter demostrado Luis, ese Mira, compromiso. o mellor eu non tantos como parece, como cando lemos nos medios, e, bueno, además é que Gabilondo está promocionado por Prisa, por El País, non? Eso está clarísimo. No, pero entonces, incluso falando co xefe pues, do PP, que estivo na negociación do pacto no sí, NATO, que da educación e demais, o recoñece. Que ele é unha personalidade, pero é unha persona, non é nin do partido, é que o partido non ten ninguén para Pero poder presentar en Madrid. Si estamos a decir pues, que os políticos tradicionais están moi afastados da sociedade, que se mira moito ao ombrigo, aos seus intereses corporativos de partido e institucionais, pois el amosa que tendo a oportunidade de terse convertido neso, non quiso converterse neso e mantivo pois, unha vocación de servizo público e de entender a política de outra maneira. É que é xusto cortar o discurso que está a facer medrar o apoio a Podemos á Comunidade de Madrid. Mira, en parte. Sí, no, Ideas moi breves, que estamos pensando e hai que falar, en que sexa moi brevemente de Grecia. Eu non sei se será revulsivo suficiente para superar a Podemos. No, seguramente non. E se non é eso, no, pero se non é eso, é un fracaso e Pedro Sánchez se tiene que marchar o día seguinte. Ademais que, a ver, e da outra forma non se tiña que marchar. Salvo que o Partido Popular... Da outra estaba garantida que se tiña que marchar. Mira, Luis. Un minuto nada máis. Sí, perdón, Cristina. Salvo que o Partido Popular consiga maioría absoluta, vai a ser necesario un goberno de coalición ou apoios parlamentarios ao partido que goberne. Entón necesitas unha persoa que sepa liderar unha coalición de persoas non afíns. Bueno, tampouco sabemos quen son os candidatos do Partido Popular, non? Que outra incógnita a despexar, non? Nesta ecuación. En Madrid, a batalla de Madrid é unha batalla importantísima e a proba está. E a proba está que nin o Partido Popular ten decidido candidatos, porque está sopesando moitísimo. E isto veulle moi ben para poder decir, mira que ben fixen, que agora, que primeiro outros e despois... Podo cambiar o que tiña pensado. Venlle moi ben ou non. Ten a ventaxa de que xoga con as cartas marcadas xa, as cartas descubertas de todos os demais. De todos os sitios, reducir este problema a un problema de control interno como faz ti na tua análise, a mí me parece que é de simplificar en exceso. Precisamente, si Tomás Gómez era un aliado de Pedro Sánchez, si Tomás Gómez gana en Madrid, Pedro Sánchez gana en Madrid gracias a Tomás Gómez. O sea, eso tiña o garantido. Bueno, últimamente menos, non? Bueno, ganó el Madrid polos pelos, pero ganó gracias a alianza, por certo, bastante sorprendente, que ninguén agardaba que no seu momento que Tomás Gómez se posicionara claramente con Pedro Sánchez. Gana por aí. No, eu creo que non hai que velo tanto nesa clave. O que sí estaba certo e as encuestas estaban, porque as encuestas estaban, é que os resultados electorales de Madrid eran un auténtico descalabro do Partido Socialista. E un descalabro Madrid do Partido Socialista, sí que eso conlevaba inmediatamente a dimisión de Pedro Sánchez e, cuidado, e pon o Partido Socialista contra das corzas. Alguén o decía fai pouco, o dono de Sigma 2, Malo de Molina. Pois o Partido Socialista, como mínimo, ten que asegurarse neste proceso electoral que é a segunda forza política do país. Como mínimo, porque se pasa a ser a terceira forza política do país, entonces o problema é un problema serio para o Partido Socialista. Pero do país vai a entonces, en Madrid se xogaba moitísimo. Home, vamos a ver,
Tampouco é unha cuestión de contradición cos procedementos democráticos, porque nos procedementos democráticos do partido tamén están establecidos estes. E tamén todos sabemos que en situacións democráticas no Estado, na propia democracia se contemplan os estados de excepción. E aquí hai un estado de excepción. Vamos a chamarlle así. E mira que hai un estado de excepción. É dicir, non é factible. Neste momento non é previsións. Non, porque mira, é que Tomás Gómez non convocou eleccións primarias en Madrid abertas, non as convocou. Fixo un simulacro de primarias onde non se presentou ninguén. Por tanto, non é un candidato de primarias. Non é un candidato de primarias. Non é un candidato de primarias, non de primarias abertas. Pero é igual co de Santiago. Non é de primarias abertas. En Santiago eran igual. Eu creo que diante desta situación catastrófica do abismo era absolutamente imprescindible. Pero en ningún sitio houbo... Eu creo que Gabilondo... En ningún sitio houbo primarias abertas que eu sepa. No, en algún sitio houbo, sí, no, lamentablemente os houbo, e eu sempre... E el fixo es como todos, como todos os años, non tuvo... Non, outros partidos non teñen ni siquiera primaria nin aberta nin pechadas, outros partidos é o dedazo. Oye, tiñamos que falar da viaxe de Feijóo a Latinoamérica, non hai tempo, e tiñamos que falar de Grecia, tampouco hai tempo, pero pídovos en 20 segundos unha reflexión sobre a situación e as negociacións entre o goberno de Tsipras e a Unión Europea e a Eurozona. Está a cousa moi complicada e a prensa grega di que as reservas para facer pagos vanse esgotar nuns días, o día 24, non? A situación é delicadísima. Cristina? Non é tan máis delicada do que era no pasado, o que pasa que hai que escenificar o desencontro. Cada primeiro ministro ten que vender un discurso ante o seu electorado, agora non hai tempo para facer outro tipo de relato que sería o necesario, se vai a manter a situación tensa ata o final, que vai a ser xa, e se vai a resolver pois dunha forma na que todos gañen algo. Jano, sí. Totalmente de acordo con Cristina. Eu creo que aquí o que se está escenificando que ten que ser, lógicamente, un desencontro inicial, porque as posturas son moi separadas, pero creo que ao final o que xa vaticinei no seu momento no prostiquei, o Galla non me equivoque tamén, que eu creo que ao final vai haber un acordo e ese acordo vai pasar por o pago da débeda, pero eso sí con certa flexibilización, de tal maneira que Tsipras poida polo menos respirar diante do seu propio electorado. Outra cousa é cales poden ser as reaccións do seu electorado en Grecia, etc. Que Siriza está moi comprometida coas reformas no seu país, que é algo que non acontecía no pasado, co cal as institucións da Unión Europea teñen que aproveitar a oportunidade para, claro, sanear que é unha administración moi corrupta e moitos dos problemas do país. Ten unha loita entre un xigante e un anano, e aí normalmente buscarán a fórmula para que o nano poida respirar e poida chegar a Grecia con unha mínima, é dicir, plantear temas de soberanía, de recuperación da soberanía, como se planteaba en un momento inicial por parte de Tsipras e compañía, eso é unha absoluta... Pero, sin embargo, sempre fixo un discurso moi europeísta, Sí. Eu creo que a veces as lecturas que se fan dende aquí non son moi certeras. El sempre fala de Europa, pero de unha Europa diferente, manexa ben como funcionan as institucións. De feito, a propia directora do Fondo Monetario Internacional tamén recoñecía a capacidade, a altura intelectual do ministro de Economía. Francia apoio, que pasa que as condicións non teñen as condicións suficientes como para impoñer ese novo modelo. Non, pero un apoio non menor, porque de feito o comisario de Economía, que é francés, Moscovici, é o que está atendendo pontes e o que vai facilitar a solución. Eu creo que vai haber acordo. Luís? Pois eu creo, probablemente haxa acordo porque o goberno grego terá que ceder á última hora. Ao mellor lle buscan outro nome, como o outro día xa dixeron, xa fixemos desaparecer a Troika. Bueno, xa non hai Troika, non hai Troika, si queres non lle chames así, pero son os mismos, teñen a mesma función e fan exactamente o mesmo. Entonces, ao mellor, pois, buscan ese... de cara, claro, o problema que tuvo este goberno é que ten moita premura, ten aí un prazo que necesita diñeiro urxentemente e, claro, non dá tempo un pouco a preparar a población para irla convencendo de que, bueno, as cousas non son tan fáciles de solucionar en 15 días, que é o que tuvo, non? Entón, ese é o grave problema que pode ter. Pero é que eu que penso que o resto dos países de Europa non lle van a facilitar moito as cousas, porque que senón se pode meter Europa nunha situación complicadísima.
si aceptan parte, son cuestións semánticas. Son cuestións semánticas. O que non poden é tampouco humillar ao goberno grego. Eu creo que aí se buscará unha solución de que a través das semánticas se poida facer política. Que temos que despedir? O ministro alemán, os gregos se equivocaronse, dándolle a un goberno irresponsable. Se equivocaron... Ao final, daralle un respiro, non poden aldraxar porque isto non sería bon para o Eurogrupo tamén. Ojalá cheguen a un acordo, pero se chegan a un acordo creo que vai ser cedendo. Bueno, pois xa o veremos. A outra parte non ten nada que ceder. Sí, Mira, é que eu creo que además Grecia está descontado. Pode haber formas de vestir os altos, despedimos o programa e quedamos nos falando desta cuestión que vexo que vos interesa moito porque hai que deixalo aquí, grazas aos tres, a Cristina, que está, bueno, volve a Compostela despois dunha estanza fora, e nada, espero que sigas connosco no Faladoiro esta temporada, a Jano, que xa é un habitual de sempre, e a Luís tamén. Moitísimas grazas aos tres. Grazas a todos por seguirnos, mañá pois estaremos a hora de sempre para analizar a actualidade da xornada, falaremos de Grecia, do PSOE, de como se presentan as eleccións e do que traia o día. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.